Mira, pues por ejemplo tenemos cereales integrales, así ya más tipo muesli, para que puedan echarle, bueno, o tomarlo solo, pues leche de soja, leche de arroz, leche de Produtos soja de saudables como café, estes leche non de... deben faltar na nosa dieta diaria, máis a unha certa idade. Enseñamos hábitos, trucos, consejos de alimentación saludable para que las personas mayores pues empiecen a llevar o que lleven una vida un poquito más activa. Probe, xa verás, que tamén está moi rica. Seguir estes bons hábitos pode previr enfermidades e frear doenzas comuns a estas idades. Estou tomando a pastilla para a hipertensión. Teño tamén problemas de espalda. Teño diabetes. Teño algo de todo. Porque eu teño que guardar régime, porque estou sin vesícula e fama mal moitas cousas. Ainda que ás veces coste cumprilo. O que pasa é que hai que ter voluntad. E a voluntad a veces falla. E para atopar consellos e recomendacións, que mellor que as novas tecnoloxías para acceder a un mundo de posibilidades. Podemos poñer aquí. Pero aquí ve toda a variedade. Alitas de pollo. Estamos en la sociedade de la información, entón intentamos acercar as novas tecnologías, as tecnologías de la información e la comunicación, a las personas maiores, para que las vean de unha maneira máis sencilla. E iso, que vean todas as ventajas que poden tener para ellos. Ese é o obxectivo do Alimentatic, o programa co que a Fundación TIC, a través do Inlugo, achega hábitos saudables entre os maiores da provincia a través das TIC. As primeiras sesións arrincaron con éxito esta semana coa visita do patrono da TIC e vicepresidente da Deputación, Álvaro Santos. Vino moita xente, les gustou moito, disfrutamos moito, lo pasamos moi ben, que tamén é moi importante, e, bueno, por lo que comentaron ellos, aprenderon tamén moito. Entón, bueno, eu estou moi contenta. Os maiores de Guitiriz foron uns dos primeiros beneficiados. Me gusta estar, ver como as cousas dos alimentos, o que teñen e o que aportan, e o que... Iso que sí que me gusta. Claro que hai moitas informacións e moitos libros e moitas cousas, pero moitas veces non se para un. Ademais de recibir consellos, os participantes puideron catar alimentos, algúns para eles descoñecidos, como esta leite de arroz. Moi rica. Moi agradable. En este bodegón preparado para a ocasión, tamén puideron desfrutar de produtos menos recomendables e que en ocasións podemos darnos un capricho, como a estas apetitosas galletas, mellor claro, se son integrais. Moi poquitas veces, contadas veces, pois eso, en fechas como en Navidad, como decíamos en el magosto, pois se pode comer un poquito máis. Si el resto del año pois hacemos bien las cosas e nos cuidamos, pois de vez en cuando sí que se puede... En definitiva, comer menos e mellor, porque hai un dito que di que somos o que comemos. Ata finais de ano desenvolveránse por toda a comarca estes obradoiros dirixidos a maiores de 55 anos e con entrada totalmente libre.